Son as 12:25 do mércores 16 de maio de 2018. Si te gusta la aventura, con la lectura vas a disfrutar. Coge un libro, vive un sueño, y al momento se hace realidad. Saúdos a todos e a todos. Chámome Lucía e son colaboradora da Biblioteca do CEI do Camiño Inglés. Hoxe teremos como convidadas a Radio U a dúas rapaciñas de primeiro que quixeran participar na actividade proposta para a biblioteca. Os libros fante protagonista, onde se lles ofreceron unha serie de títulos para ler e eles escolleron os que máis lle chamaron a atención. Agora é o momento en que as coñezamos un poquinho máis e nos falen do libro escollido. Boas, como vos chamades? Eu Noa. Eu Antía. Benvidas a Radio U. Fareivos algunhas preguntas con respecto dos vosos gustos lectores. Estades listas? Sí. Comecemos entón. Primeiro, contestaranos Noa e logo Antía. Sodes dúas nenas de primeiro que acaban de comezar a ler. Resultou vos difícil? No. Gustache ler? Sí. Que tipo de libros che gusta ler? De princesas. De todo, un pouco. Cal é o teu libro favorito? O de Honey Homes. E por qué? Porque trata dunha nena que vai en autobús. E ti, Antía? Aínda non o sei, porque aínda teño que ler máis. Tes algún libro na mente que che gustaría ler? Sí. Orellas de borboleta en inglés. E ti, Antía? Teño que dar un repaso á Biblia. E agora imos centrarnos nos libros escollidos por vos. Noa, cal é o título do teu libro? Sementes. E saberías decir quen é o autor? Sonia García. Dos personaxes que aparecen, cal é o teu preferido e por qué? A nena porque fixo nacer plantas. Cal é o que máis che gustou do libro? O sementador. Por qué? Porque tirou sementes. E o que menos? Que metera a nena nunha xaula. Recomendaríalo para ler aos teus compañeiros? Sí, Por qué? porque me gusta moito. Xa por último, del, podes sacar algunha ensinanza? Ti cal sacas? Que hai que sementar e cuidar as plantas. Moitas grazas, Noa. Agora é o turno de Antía. Antía, cal é o título do libro que liches? A la tierra le ha salido una gotera. Por quen está escrito? Agata Echevarría. Dos personaxes que aparecen, cal é o teu preferido e por qué? Yuri, porque virou alrededor da terra. E o que menos? Que Bomaral queira axudar ao seu pai. Recomendaríalo para ler aos teus compañeiros? Sí, Por qué? porque é moi guai e ten moitos debuxos. Xa por último, del podes sacar algunha ensinanza? Ti cal sacas? Que hai que pechar os grifos, recoller o lixo e cuidar as árbores. Moitas grazas, Antía. Hoxe poidemos escoitar como as nenas e nenos de primeiro empezan a coller gustos da leitura. Esperamos volvervos a atopar por aquí e seguir falando e gozando cos libros. Convídovos a todas e todos escoitar os outros programas que estamos a facer con este motivo. Un saúdo.